Que tal? Moi bons días, benvidos a un novo foro del Correo Gallego, neste caso co foco posto no comercio local que Galicia quere potenciar afrontando os desafíos da remuda xeracional e da digitalización co obxectivo de adaptarse ás novas realidades e demandas dos consumidores. Para afrontar este tema temos hoxe connosco o conselleiro de Emprego, Comercio e Migración, José González. Hola, que tal? Moi bons días. Que tal, Udi? A miña dereita, vicepresidenta da Cooperativa Creativas Galegas, Isabel Pernas. Que tal? Moi bons días. E tamén o presidente da Federación de Prazas de Abastos de Galicia, Javier Paz. Que tal? Moi bons días. Moi bons días. Pois podemos empezar, conselleiro, se lle parece ben, para profundizar no tema en que Galicia, a Xunta, está deseñando en colaboración co sector o novo Plan Estratégico do Comercio de Galicia 2023-2030 co obxectivo de telo listo no primeiro trimestre deste ano. Como vai o diseño dese plan estratégico? Bueno, en primeiro lugar, trasladar a satisfacción da participación do sector. Estamos falando pois con todos os actores que están implicados, mesmo esta semana pasada estuvemos por recintos feriais que eu creo que tamén poden cumprir un papel importante en toda esta perspectiva integral que ten que ver o comercio polo miúdo. Agora estamos pois na fase de recopilar toda esa documentación. Tiñamos aí pois a necesidade tamén, creo que é importante, de ter o contacto coa administración local, non, a través da FEGAN. Pedimoslle que pois determinaran alcaldes das diferentes tipoloxías, tanto das cidades como das vilas, como tamén dos concellos máis pequenos, porque eu creo que unha das claves para poder revitalizar e apostar polo comercio polo miúdo, que é o que queremos facer a través desa estrategia, precisamente tamén contar coa administración local pola parte importante que lle toca nese ámbito. Isabel, non sei que te parece a ti o novo plan estratégico e como vedes desde o vosso punto de vista? Pois a verdade é que a experiencia que temos de certas actuacións por parte da Xunta de Galicia de apoio para o comercio local e axuda para que a xente de a pé poda mercar produtos de aquí, evidentemente notámoslo como moi positivo. Javier, tamén dentro desa estrategia da Xunta está o impulso das prazas de abastos e a súa transformación en mercados excelentes. Ti como profesional do sector, como ves, que te parece? Home, digo, todo que sea, evidentemente, poñer a man dos mercados municipales, pois me parece maravilloso. E despois aproveitar, efectivamente, a forza dos mercados municipales a través de todos os impulsos que nos pon a Xunta, e sobre todo para poder sentarse a falar cos concellos de un a un e mirar cales son os que podemos ir tirando e os que podemos chegar a ese fin, pois a verdade me parece extraordinario, sobre todo a hora de poder sentarnos todos nunha mesma mesa mirando po mesmo objetivo, non? Conselleiro, sobre este asunto concreto das plazas de abastos, que ten que decir? Bueno, é que eu creo que non hai que pensar nas prazas de abastos, no comercio polo miúdo, no traballo separado, senón que hai que pensalo desde unha perspectiva integral, por certo, como foi sempre. É dicir, as prazas de abastos formaban parte dese ecosistema, dese conglomerado, si queres, que tiña que ver tamén co comercio polo miúdo, non? Entón, esa é a nosa aposta, non? Unha proposta transversal e integral que ten que ligarse tamén probablemente a un aproveitamento turístico, a un aproveitamento lúdico-cultural, non? A clave é que a xente volva aos comercios polo miúdo, quero decir volva porque é unha realidade que estamos perdendo clientes fundamentalmente pola problemática, non pola problemática, senón pola competencia do comercio electrónico, non? Que perciba que é unha experiencia de compra diferente. Nesa perspectiva, eu creo, dende logo, que as prazas de abastos son un papel importante, non? Pola utilización do produto fresco, do produto local, e ao mesmo tempo tamén por esa característica de poder tamén, como decía, se apostamos pola transversalidade, pois a característica de ligala á gastronomía, non? Isto ten bastante que ver co selo de mercados excelentes, co menú de mercado que estamos traballando tamén, e ao mesmo tempo tamén o apoio que lle queremos dar a que esas prazas de abastos, temos máis de 90 en Galicia, se convirtan en mercados excelentes o maior número posible deles, non? Nesta última liña de axudas, pois creo que temos a diagnose de 28 prazas de abastos para a súa conversión a mercados excelentes, e aí o que decía, sin ningún ánimo de confrontación, ao contrario, sino de colaboración. É importantísimo contar cos concellos tamén, porque son os que determinan pois os tráficos tamén po comercio polo miúdo.
si temos que facer aparcamentos disuasorios, si temos que buscar pois a facilitarlle aos clientes o uso das prazas de abastos, non? Eu creo que hai que facer ese traballo conxunto. O primeiro era escoitar o sector como estivemos facendo durante estes meses, e a partir de agora ser capaces de acertar nun tema para min fundamental da miña consellería, da Xunta de Galicia, que é o reforzo e, dende logo, manter o comercio polo miúdo, porque eu digo sempre, pero que máis é que eu penso realmente, son un consumidor, non pode ser de outro xeito, de comercio polo miúdo, pero si non somos capaces de manter ese comercio polo miúdo, incluídas, por suposto, as prazas de abastos, pois teremos algo diferente ao que viñamos tendo, serán cousas distintas ás nosas vilas, ás nosas cidades, e, por lo tanto, eu creo que hai que facer esa aposta importante por reforzar o comercio polo miúdo, apostar por el como unha fonte tamén importante de riqueza e de valor. Dentro desa estrategia de apostar polo comercio local, polo comercio polo miúdo, hai que falar tamén de iniciativa Vilas Vivas, non? Unha iniciativa para dinamizar o comercio local das cabeceiras de comarca, que xa se está a celebrar un piloto en Ribadavia, non? Vai comezar agora a principios deste mes de decembro. Sí, o concepto de Vilas Vivas, creo que aquí podemos coincidir todos de que non teñen as mismas dinámicas ni as mismas problemáticas o comercio polo miúdo as prazas de abastos das cidades que das cabeceiras de comarca, non? Isto das cabeceiras de comarca é un pouco curioso, porque eu que son dunha comarca como Ribeiro, Ribadavia foi sempre un referente comercial. Sin embargo, estamos vendo que as cabeceiras de comarca están sufrindo moito no comercio polo miúdo, sin ir máis lexos e volvendo a Ribadavia, porque vai ser o piloto, como di ben vostede, pois se vamos ao casco histórico, onde estuve este sábado, non hai un local, pode haber 30 ou 40 locais comerciais solo no casco histórico, sin falar na calle Progreso, e a día de hoxe están todos pechados, non? Aí o que pretendemos é revitalizar, e ten moito que ver con artesanos, porque vades estar este fin de semana, non? Revitalizar o comercio polo miúdo desas vilas que sempre foron referentes comerciais, pois aproveitando eses locais comerciais que están pechados nun concepto, por ahora, porque creemos que non temos forza para ir toda a semana, pero nun concepto de comercio efímero ligado aos fins de semana, non? Este plantexamento trae consigo, por un lado, apoiar os comerciantes da vila, que teñen que participar, e de feito estuvemos con eles e van a abrir, no piloto vai ser do 6 a 8 de decembro, van a abrir os 3 días o comercio local, ou unha maioría do comercio local, pero tamén poder traer xente de fora. Fundamentalmente estamos pensando, en este caso, colaborar cos artesás, sabe que temos unha marca extraordinaria en Galicia, que é Artesanía de Galicia, pero tamén Artesanía Alimentaria de Galicia, que van a estar ali unha representación tanto de artesás como de artesás alimentarios, e ser capaces de algún xeito de traelos a estas cabeceiras de comarca nese concepto de comercio efímero, buscando ligar non só o comercio, sino que tamén actividades lúdico-culturais. Aí vai haber talleres de artesanía, vai haber actuacións musicais, vai haber actuacións para os rapaces, e a idea é que movamos xente que non iría a eses lugares, a esas vilas, sobre todo nos fines de semana, e que a xente, eu digo con toda claridade, que os artesás, que os que veñan ali a ocupar os comercios, que non se trata de utilizar carpas, sino utilizar os locais comerciais que os están pechados, que van a ser alquilados pola Xunta de Galicia, se teñen que ser rehabilitados, e que fundamentalmente os artesás e todos os comerciantes que vayan ali vayan a vender e facer cartos, que non se trata de ninguna outra cousa que potenciar esa labor, non? Pero nós o que entendemos é que con vilas como pode ser Ribadavia, non quero só falar dela, pero é o referente nestes momentos, que teñen esa capacidade de atraer xente pola súa monumentalidade, pola súa paisaxe, porque están nunha comarca como Ribeiro, pois ser capaces a través de eventos destas características, sobre todo nos fines de semana, mover xente que agora mesmo non está vindo, non? Un dato, Ribadavia, pero hai outras vilas que están nesas condicións. En Galicia está a 20 minutos de estación do AVE, é dicir, cada sábado e cada domingo estamos vendo multitude de xente que ven, moita xente que ven a través do AVE, pois a pasar o día o Ourense capital ou outras zonas. E, polo tanto, nós creemos que temos esa capacidade de atraer xente nova, e o que necesitamos é que haxa comerciantes e comercio polo miúdo para logo poderlle vender, non? Nese obxectivo das vilas hai unha parte importante tamén para as prazas de abastos, que, como digo, teñen que ser tamén un referente desa venta de produto fresco, de produto de cercanía, e ao mesmo tempo tamén de un componente gastronómico. E finalizo, nas vilas vivas temos que ligarnos moito tamén aos produtos característicos da zona. Por suposto, no Ribeiro, en Ribadavia, vai haber locales a disposición das bodegas do Ribeiro, xa en este mesmo proxecto piloto, pois vamos ter 12 bodegas ali vendendo tamén os seus viños. Pero o obxectivo, digo clarísimamente, non é facer labor social, senón ser capaces de que eses comerciantes teñen vos locales e vendan e fagan cartos para que despois queran volver
a este proxecto que, como digo, vamos a tratar de facelo a partir do ano 2025 todos os fines de semana. Vos, Isabel, agora que falamos de artesanía, bueno, sodes unha cooperativa que reúne e impulsa e dá visibilidade ao ámbito creativo galego, te destenda no centro de Santiago e tamén estades adheridos ao selo Artesanía de Galicia, non? Que importancia teñen esas iniciativas e que importancia ten este tipo de selos de calidade para vos o día a día? Pois a verdade é que moitísima, porque de feito hai xente que aunque somos unha iniciativa totalmente privada que sí que facemos colaboracións con Artesanía de Galicia, co Xunto de Galicia, co Concello tamén traballamos cousiñas e demais, pero somos a tenda da Xunta de Galicia, así que porque están todas as placas, sempre fomentamos que estén as placas de Artesanía de Galicia, iso é algo que hai que recoñecer que se fixo moi ben, o sea, esa imaxe de marca, de calidade, de bo produto, eso é algo que se está traballando moi ben. Entón, sempre fomentamos, as tres promotoras do proxecto sempre fomentamos que todas as marcas que teñan o taller inscrito en Artesanía de Galicia que este aí a placa. Temos a placa de mercado de Artesanía de Galicia e despois acompañar todas as marcas que non estamos dentro de Artesanía de Galicia, acompañar tamén en dar esa calidade, en dar esa coherencia, en que non flaquee ningunha das que estamos ali presentes. No noso caso, moi ben, é un xogo que facemos por ambas partes, traballamos directamente con Elena Faveiro, que é a xerente, ca que temos a conexión directa máis con Gabriel, pero a verdade é que sempre houve como unha colaboración moi positiva. E sí que é moi necesario, e aparte o que decía o señor conselleiro, que é moi importante traballar todas as administracións, porque por exemplo, este comercio collemos a batuta tres crías no sentido que montas un negocio, abres unha tenda e non sabes nada de nada, nin de liderar, nin de facer como traballar en conxunto, nin de impulsar, aprender a vender. Traballas con marcas que estamos aínda moi en pañales estes sectores, o sea, aínda hai que aprender moitísimo para chegar a ser bons profesionales, hai moitísimas carencias. Era un dos piares que queríamos conseguir, traballar todas esas carencias que teñen individualmente todas esas marcas. Entón, todos estes impulsos son moi necesarios. É moi necesario pues, traballar todas as administracións en conxunto, porque que non las tres, cando empezamos, éramos nada. E de repente veste cun colectivo de 300 e pico marcas, liderando todo eso, xestionando todo isto, no noso caso, apostando por comercio durante todo o ano, para no casco histórico, onde sempre houbera a calidade, os oficios, o bo facer da cidade de Compostela, nos intentando continuar eso, intentando poñer o noso grano de arena, creamos aí un comercio durante todo o ano, porque sí que unha das carencias que notábamos que decía o cliente, claro, que eu quero despois saber onde atopar esta marca. Se eu lle merco algo a unha marca, onde a atopo despois? Non quero... normalmente quen merca nestas tendas, nestas marcas, é alguén que rexeita o comercio local, pois por falta de confianza, porque non se lle dá, porque non quere apostar por iso. Entón, nos temos que dar un plus, e o plus é, estamos sempre aquí para o que ti necesites. Dar a garantía, pois como digo sempre, que para mí foi un referente, dar a garantía Corte Inglés, para nós sempre foi un referente. Entón, todas as iniciativas nos facemos un pequeniño gran de arena, pero non temos os recursos para facer un gran movimento. Entón, sempre necesitamos pues, colaborar con artesanía, colaborar con xunta, colaborar en conxunto con administracións que potencian que todo isto vale a pena, porque senón o que acabamos é cos nosos folgos. Impulsar a imaxe de marca, impulsar a imaxe de calidade tamén extensible ás plazas de abastos, Javier. Sí, evidentemente, comparto coa compañeira o que acaba de decir. No noso caso, a nosa federación naceu da iniciativa de que víamos que tiñamos moitas problemáticas nos mercados municipales, porque, bueno, estábamos en caída libre, deixamos de ser o referente de alimentación, porque claro, non teñamos outro competidor. A partir dos 70 e tal, pues, bueno, foi cando empezaron a vir pequenos suministradores de alimentación, nos fomos perdendo ese espacio que tiñamos xa como collido e tal. Entonces, evidentemente, cada mercado municipal pues era o proveedor de alimentación do seu entorno, porque, bueno, evidentemente o que iba ao mercado municipal eran pequenos vendedores que tiñan a súa produción de patatas, desto, do outro, de peixe, de todo, e se poñía no mercado municipal porque era o sitio onde se poñía, non? Todo estaba regulado, todo estaba medianamente zanjado. Bueno, ante a falta de que, ante outros operadores que viñan con proxectos novos,
novos, con máis tal, bueno, pois efectivamente a oferta e a demanda veu copando. Entonces, bueno, pois fomos quedando un pouco atrás debido a que, bueno, estábamos debaixo das administracións, sobre todo locales, e, bueno, nin outro supemos ir aguantándonos a ese espacio e tal. Entonces chegamos ao punto que chegamos, que víamos que tiñamos, bueno, pois nada, que nos estábamos indo, non? Desde a Federación, neste caso, pois nos, como pequenos mercados municipales, pois decidimos xuntarnos para ter un pouquiño máis de presencia e un pouquiño máis de oídas, e que se nos tal, porque claro, un pequeniño mercado como que é a nosa maioría dos que forman a federación, que somos de axuntamentos pequeniños onde somos poucos vendedores ou de moi tal, evidentemente temos uns problemas de pueblos pequenos e non temos uns de capitales. Agora xa coñecemos tamén cales son os problemas que teñen outros mercados de capitales, cada un temos uns problemas diversos, pero ao final a problemática é a mesma, non? Nos aquí neste caso, pois o primeiro que fixemos foi crear unha marca en cada un dos mercados municipales, ca nosa vestimenta, ca nosas cousas, e intentar, bueno, pois posicionarnos un poquinho no mercado a hora de referente. Nos, evidentemente, o primeiro polo que apostamos sempre pola calidad, polo produto de proximidade, e cada un dos mercados que sea un distinto un do outro, pero todos con un engranaje e unha visibilidade máis ou menos o que é mesma, non? Entonces, efectivamente, viñemos vindo, ahora mismo consideramos que todas estas cousas que se pon a través da Xunta, os concellos dentro do que van podendo, pois tamén nos van axudando a que non nos olvidemos, a que esteamos máis presentes no mercado, que seamos un referente á hora de poder comprar, e, bueno, quedanos moitas cousas por facer, pero sí, evidentemente, bueno, pois é un traballo que agora, despois de, nós xa levamos agora, pois, alrededor de 14 anos, traballando aí en conxunto e tal, vamos vendo que, bueno, é un traballo diario, un traballo tal, pero que, bueno, vai dando os seus resultados, e, efectivamente, agradecese moito que desde a parte da Xunta, que todos estes anos sempre estuvo no noso lado, porque evidentemente todos remamos no mesmo barco, remamos na mesma dirección, non? E todo o que poida ser para o conxunto de Galicia, igual que a compañía de artesanía, ou do sector do mar, ou do sector do marisqueo, todos os sectores formamos unha parte, que esa parte é Galicia, non? Entonces me parece moi positivo poder traballar todos en conxunto. Sí. Está claro que o pequeno comercio está facendo moitas cousas, está traballando ben, a Xunta está tomando medidas para dinamizalo, pero tamén é certo que, aparte dos retos que falábamos antes, da remuda xeracional, da digitalización, hai unha forte competencia, o comercio online, as vendes multinacionais, fai falta a veces, conselleiro, tamén pois un pequeno extra, un pequeno empusón, que ven da man dunha iniciativa que está a ter moitísimo éxito nas últimas edicións, o bono comercio, non? Para os 2025, nos orzamentos das Xuntas, hai consignados 5 millóns de euros para esta iniciativa, como digo, moi exitosa en cada vez que se pone a marcha. Sí, decías ti, ás veces cando eu estou no Parlamento, que non vos toca ningún de vos, que me toca a min, parece que o comercio polo medio só ten problemas en Galicia. Eu creo que é un problema, dixéramos, prácticamente a nivel europeo, mundial, como lle queirades chamar, é unha competencia que hai, pero eu, de verdade, vos lo digo con claridade, unha das liñas ou ámbitos competenciais que nesta nova consellería me fai máis ilusión, que é apostar polo comercio polo miúdo, ser capaces, sobre todo, de trasladar á sociedade a importancia que ten, que cando compras pois un produto de artesanía, cando vas á Praza de Abastos, cando compras un libro nunha librería, pois estás deixando un valor engadido que, se é no comercio electrónico, non sei onde se va, bueno, casi todo América, non? Sí. Pero dende logo aquí non se queda, non? Eu creo que se botamos a vista ao redor, todos nós, ben sexa na familia ou nos amigos ou tal, vemos cal é o impacto do comercio polo miúdo, porque todos temos amigos que ou son comerciantes ou teñen familia de comerciantes, non? Eu, por facerche unha precisión, Isabel, nós no tema de Vilas Vivas, por agora apostamos polo fin de semana, porque claro, Santiago ten ese potencial de ser capaz de mover comercio toda a semana. É difícil hoxe, pois, en sitios como falamos de cabeceiras de comarca, que están bastante baixos do punto de vista comercial, que funcione toda a semana, non? Hai vilas como, por exemplo, Ribadeo, que abre os fins de semana, que está funcionando moi ben. Allariz é outra referencia de vila que está funcionando ben do punto de vista comercial. Nós temos que facer esa aposta, pero a min se me fai extraño pensar que non poda funcionar, sobre todo para xente de fora, unha vila, como pode ser Ribadavia, poderíamos decir exemplos en Galicia, 5, 6 ou 7 vilas máis, que ese obxectivo podelo estender,
no que tendo xente de artesanía de Galicia, de artesanía alimentaria, as bodegas do Ribeiro, un evento cultural, talleres de artesanía, a posibilidade de ver aquelo dende o punto de vista monumental, as igrexas abertas, que ten unhas igrexas extraordinarias. Home, se eso non é capaz de mover xente, bueno, pois creo que algo teríamos que analizar a maiores, pero estou convencido de que vai a pasar, e sobre todo cando sales por aí adiante, agora que como me toca tamén emigración, vexo pois outros sitios de Europa no que se está facendo este tipo de actividades e teñen un retorno importante, non? E teñen ese éxito, non? E ti podería dicir, bueno, é que en Europa teñen moi boas comunicacións, pero é que hoxe as comunicacións témolas aquí tamén. Eu dicía antes do AVE, pero en cualquier outro sitio de Galicia podemos ter tamén esas comunicacións, non? Por lo tanto, eu creo que con este tipo de eventos de dinamización hai que xuntalos con outras medidas, ou no comercio, pois creo que é unha medida que é exitosa, ademais que axuda en determinados momentos nos que baixa máis a venda, pero dixéramos que ten que haber unha batería de medidas e ten que haber o convencemento sobre todo, por suposto de aquí da Xunta, non? Dos concellos, falábamoslo antes, pero tamén dos comerciantes, de que podemos dar a batalla e de que vamos a ser capaces de ganar esa batalla e que o comercio polo miúdo ten que ter o seu oco sin ninguna dúbida. Como vedes ese tipo de iniciativas? Sí, é que sobre todo o que hai que xerar é esa confianza. Hai moitos autónomos, nos desde que empezamos a ser autónomos empezas a tropezar en pedras, hai moitísimos autónomos que dan o paso de pagar a Seguridade Social e que se desgastan polo camiño porque tes que ser persoa orquesta, tes que saber tocar a batería, o bombo, cantar, ser o teu representante, todo. Entón, si todo eso non me pos un escenario que me dé confianza de que é posible, desgastaste. Entonces, sobre todo, eso é dar confianza. Entón, cantas máis baterías de posibilidades poidamos poñer en riba da mesa, por supostísimo, porque que ao final todos necesitamos, máis importante que os nosos produtos teñan unha ventá donde vender e que haxa un cliente que teña comunicación de en tal sitio podes comprar isto e isto e isto e isto. Traballar desde os colexios, porque, por exemplo, aquí estamos falando unhas xeracións que temos o contacto con un tempo offline, o sea, fora de todo comercio virtual, e sabemos as ventaxas de comprar a Pepito, a Manolita, e comprar coa confianza. Non ibas a precio, ibas a confianza, porque sí, porque isto dou yo a Manolito e vaimo a entregar perfectamente. Eso as novas xeracións non saben o que é, non teñen o coñecemento desas ventaxas. Entón, eu creo que estamos desgastándonos esas xeracións que temos as dúas experiencias. Entón, no momento que nós nos desgastemos, os novos xa nin van a creer, nin van a apostar. Entón, hai que explicarlle aos nenos que fora dun ordenador, fora dunha PlayStation, hai vida. E cales son as ventaxes desa vida? Un pouco, ás veces. Costa, O que pero... teñen de 12, claro. Onte pola tarde non creo que o convencer, Claro, pero que é unha labor de fondo que é complicado, pero nós, por exemplo, o sea, sí que é posible, de momento sí que é posible, aínda non é tarde, porque nós, por exemplo, na nosa tenda presumimos de que os críos da universidade veñen a nosa tenda. Sí. Veñen a nosa tenda. O sea, a recrearse, a ver cousiñas novas e uns traen aos outros a decir, mira que vamos a esta tenda que está super bonito, mira que veñen a nosa tenda a recrearse. Entonces, aínda hai posibilidades, estamos falando de unha xeración de 20 anos que lle estamos dando algo que lles atrae polos ollos. Se me permites, nas conversas que estamos tendo con todos vos pola estrategia, un dos obxectivos básicos vai ser esa educación. Hai que ir a polas xeraciones máis xóvenes, hai que convencelos da importancia do comercio polo mismo. Javier, notades isto tamén nas plazas de abastos ou é unha asignatura un pouco pendente? Non, nos é aí onde o que decía antes o conselleiro, a veces tamén está ben facer un balance do que levamos feito, non? E hai tantas cousas que levamos feito ben, tantas cousas que sería ahora mismo me quedaría corto no espacio. Con decirvos que a nos invitarnos a formar a Confederación Nacional de Mercados Nacionales, fomos alá, evidentemente, vale? Como outras federacións de Galicia. Bueno, como moi vos que non sabes a que vas, escoitas e tal, e viñemos para cá ca sensación de que ben o estuvemos facendo. Sabes por qué?
porque había tantas cousas que viñan do mercados de Barcelona, mercados de Valencia, que, por certo, o de mercados excelentes naceu en Valencia, daí extrapolouse, porque elas tiñan outras cuestións e todo máis. Bueno, viñemos cunha sensación de gratitud que non te imaginas. Eso non lo dan na casa. Moitas veces velo cando sales, cando ve as cousas, cando ve a realidad. O que decía o conselleiro, a veces vas a Europa porque parece que ali van máis pa diante que nos. Pero nós, por naturaleza, andamos, por naturaleza vivimos e temos que convivir. E o que non queremos é ir para baixo, sempre vamos para adiante, vale? Xa sea con pequenas iniciativas, o que sea. Bueno, nos fixemos revistas físicas, nos fixemos os Pequechef, cando ainda non había isto que agora sale, os Pequechef, xa a Federación Galega de Mercado xa creou os Pequechef. Os rapaces viñan aos mercados, ensiñámoslle cal era un peixe, unha carne, un pescado. De aí os vendedores puxeron sempre da súa parte, porque onde hai un rapaz quítache o mellor. A verdad, quítache unha sorpresa onde non hai, e contratamos a cociñeiros, viñan os rapaces, bueno, disfrutaban un montón, porque facían un montón de actividades, que se as súas pizzas, que se as súas hamburguesas, con todo do mercado e no mercado. Entonces, efectivamente, traballábamos cos nenos. Despois tuvemos, no seu momento, os colexios viñan, despois facían as súas láminas, tuvemos outras campañas que foron de fotografía, porque cando veu o tema dos móviles, que todos empezamos. Con eso quero dicir que, bueno, xa non somos tan novos, xa levamos un ratiño tal, pero sobre todo, despois o que fache desde o tema virtual, non? De que o tema virtual, nós somos a primeira federación que creamos o noso espacio virtual donde ti compras ya alguén, chamase Prazas Abastos Galicia, que aí sempre tamén estuvo a Xunta, foi un proxecto que lle presentamos a Xunta e dixemos, nós queremos facer que os mercados de Galicia estén a disponibilidade de todo o que queira comprar. Desde as nosas prazas fixo un mercado virtual donde ti compras a un comprador, non compras un produto, ti entras, hai unha reseña quen eres, que non eres, as xeracións de tal, en que mercado estás, e nós dentro da propia páxina web onde compras, nós non somos rivais, o sea, ti entras unha peza de carne, podes comprar a mí, como podes comprar un mercado de Padrón, como podes mercar nun mercado de Coruñón, onde podes comprar tanto di carnes, di pescados, mariscos e outros máis, porque é un mercado virtual. Esa foi unha ferramenta que puxemos enriba da mesa para que o mercado pudese estar aberto todo o día, xa que a maioría dos mercados, sobre todo na súa maioría, estamos solamente pola mañá, non? Debido a, bueno, moitas cuestións. Aí xa vamos en outras pequenas batallas. Pero, bueno, quero decir de que sí, hai un traballo moi ben feito desde sempre, levamos traballando todos e a veces non se hai que ir moi afora para ver o que temos. E aquí temos moitas cousas boas. E aí é onde tamén temos que decir que levamos un traballo feito desde todos os ámbitos, tanto de cultura como de artesanía, como de alimentación, e aí é onde os pequenos seguimos creendo en nós, a maioría de todos nós somos autónomos, evidentemente que non ven de segunda, ven de terceira generación, e o que non acaba de incorporarse, que aquí todos somos fichas. O que sí está claro é que todos temos o mesmo objetivo, que é vivir do noso, o máis dignamente posible, e representar o noso, que é o noso Galicia, non? Hai que chegar tamén ese público que compra online, máis digital, pero tamén hai que incorporar, conselleiro, dentro do tecido do pequeno comercio, local, quizáis a novos perfis, non? Tamén a ese retornados que están chegando, a mulleres, tamén a mozos para esa remuda xeracional, e aquí o mellor, pois, a rede de polos polo emprendemento pode favorecer quizáis esas sinerxias. Sí, bueno, decía Javier, cando decía salir Europa, decía a envexa que tes ás veces de ver como mercados desas características fin de semana funcionan de xeito extraordinario. Non, pero do mesmo xeito que as prazas de abastos pois fixeron o seu traballo, eu creo que temos unha marca en Galicia que é a Artesanía de Galicia absolutamente extraordinaria, e cando saímos por aí tamén o referente que somos, non? Por poñelo en riba da mesa, non? E eu perdonando, en moito, a Artesanía de Galicia, o produto da alimentación de Galicia, ti vas onde vas, dis a palabra Galicia, sí, pero aquí a reflexión que temos que facer todos, e eu levo moitos anos, moito antes da política, non, tratando de facer, que a ver se non lo creemos todos unha vez de verdad, porque ten que vir moita xente de fora a decirnos realmente o potencial que temos, e eu digo, despois sales por aí e tampouco é tanta cousa o que hai ao lado do que nós temos, sobre todo cando veñen os de fora alucinan aquí, perdonade a expresión, e o que temos que ser capaces é de sacar en máis rendimento as capacidades que temos. Eso sabedes que fun durante 6 anos con Conselleiro de Medio Rural, loitando por sacar adiante tamén o territorio. Creo que
é importante convencernos os galegos e as galegas do potencial que temos nos aquí, non? Pero nese eido lle tocas a outra pata que ten tamén a nosa consellería, que é emprendemento, emprego e tamén emigración, non? A nos nos falta todo o mundo que veña a aportar, non nos sobra ninguén, non? Dende esa perspectiva, pensar que poida haber comercio polo miúdo levado por xente de fora, pois é unha alternativa máis que non ten ningunha contradición con que estemos apoiando a todos os que queiran facelo aquí a través, sobre todo, das liñas de apoio autónomos, non? Hai, a través da estrategia Retorna, na que apostamos por traer pois a xente con maior arraigo posible a nosa terra. En ese maior arraigo posible, evidentemente, pois o primeiro obxectivo son os galegos e galegas do exterior. Eu decía ao principio descendentes de migrantes, pero non, a eles que chamemos galegos e galegas no exterior, non? A semana pasada levamos a Consello pois unha nova edición do programa Retorna Cualifica Emprego, no que vamos a traer 200 galegos e galegas do exterior, nese caso para traballar en empresas galegas, pero tamén apostamos polo autoemprego desa xente que poida vir de fora. E nestes momentos algunha vila na que empeza a haber un comercio polo miúdo moi forte de xente, por exemplo, venezolanos en Celanova, ou sea, xente que ademais, hai que decilo, pois veñen con algunha idea de negocio diferente que pode animar a esa recuperación do comercio polo miúdo, non? E eu aí distingo, e digo con claridade, digo tamén en moitas charlas de emprendemento, porque sabedes que cando falamos de emprendemento parece que se non tes unha aplicación e unha base tecnolóxica, bueno, se eres pescantín ou se eres carniceiro, xa non é emprendemento, non? Entón, eu digo que hai tamén a necesidade moi importante no territorio dun emprendemento tradicional, e que hai sitios nos que vamos a poder solo comer pan congelado o ritmo que vamos. Entón, a esa xente que ven de fora tamén lle temos que poñer en riba da mesa os comercios tradicionais, comercio, tendas de alimentación tradicionais que necesitamos no territorio, non? E aí nos polos temos unha ferramenta baseada tamén en inteligencia artificial, está de moda, pero hai que intentar utilizala tamén e aproveitala, non? Que é capaz de irnos predecindo polos datos que lle estamos metendo cales son os comercios que si ou si temos que soster, por exemplo, na comarca de Monterrey, non? Ao mesmo tempo tamén lle podemos decir cales son os comercios que teñen mellor pinta de ser rendibles, que é do que se trata cando un abre un comercio, non? Porque isto pode ser moi romántico ou que sexa, pero é importante facer cartos, non? Entonces, si por exemplo, imagínate, un exemplo que poño moitas veces, si todos son calvos nunha comarca, o mellor non lle pode recomendar que abra unha peluquería, pero se teñen moitas mascotas, igual ten que abrir unha peluquería para mascotas, non? Ese é o traballo que nós queremos facer nos polos que en dous sentidos, que ten que haber un emprendemento tamén ligado ao territorio, un emprendemento tradicional, e ademais que hai que tratar de orientar a xente para que emprenda e faga negocios, neste caso comercios, que pensemos, polos datos que temos, que van ser rendibles. Non que se metan, decía ela antes, con todo o que supón facerse autónomo, non te metas nun fregado que xa hai moitas probabilidades de que non vais a ir adiante, non? Despois, pois, non, eu a pesar de que sean todos calvos quero ter unha peluquería, bueno, fine, pero a idea é dicirlle, si ves aos nosos polos, e te aconsellamos, vamos a intentar tamén aconsellar naqueles liñas de negocio que nós pensamos que son máis rendibles. É importante, desde logo, ter tamén o asesoramento cando se vai emprender un negocio, non? Asesoramento. Totalmente. Eu terminar a miña carreira e pensei que non iba a estudiar máis. Fixen outra carreira de emprendedora. O sea, prácticas en vivo e en directo. Pero sí, e aparte, o que decía antes, persoa orquesta, tes que convertirte neso. Antes falaba desde do mundo online. Eu son das que creo que as ferramentas están aí para utilizalas e que, o sea, que os avances teñen que estar ao noso lado e teñen que ser os nosos aliados. Non poden desplazar todo o resto. O sea, teñen que ser ferramentas que nos axuden, non ferramentas que nos sustituyan, efectivamente, porque hai que seguir conservando que somos, porque senón ao final a sensación que tes, da igual que vayas a Cuenca, que vayas a París, que vayas a Londres, ao final tes o mesmo parco temático. Eso é o que non pode ser, porque entón eu, para eso xa collo a foto de Google, xa non viaxo, non gasto cartos, quedo na miña casa e xa está. Quero dicir, eu cando vou a Londres busco pois a xente máis auténtica, os lugares máis auténticas, e o primeiro que estamos facendo todos, últimamente, todos, cando viaxamos é coller o oriundo e decir, ti donde compras, ti donde comes, ti que actividades fas, e preguntar yo oriundo. É o que facemos, entón, o que estamos todos, a mí pareceme moi ben a desglobalización, pero
todos estamos gritando en silencio, globalización sí, pero que entonces estamos perdendo toda esa esencia, e eu necesito, cando viaxo, buscar a esencia de cada sitio. Entón, globalización sí, pero hasta certo punto. Inteligencia artificial sí, pero onde quedamos os humanos? Cando o pan non lo faga a inteligencia artificial, somos animales gregarios, necesitamos ou unha impresora en 3D. Claro, pero que as novas xeracións, se non lle explicamos o sabor dos alimentos real, que da igual, eu alimentome. Eu vexome en breve comendo o soma como o libro de Aldous Huxley, un mundo feliz. A sensación é de estamos a 0, de chegar a esa sustancia que nos alimente, que xa non busques esos sabores, pero aínda queramos xeracións que podemos contar cales son os sabores, cales son esas experiencias, cal é a nosa esencia, a esencia de cada pobo, e iso está en conservar as nosas tradicións, en saber facer o pan, que nos acordamos cando nos encerramos, da nosa cultura, do noso pan, de cociñar na casa. A matanza, que era a matanza, por exemplo. Como di todo o mundo, claro. Claro, está moi ben globalizarnos, está moi ben, somos conscientes de que vivimos nese mundo, pero loitemos por conservar un poquinho de esencia, senón perdímonos. Non hai fronteiras. Sí, totalmente de acordo co que di. De feito, cando saes por aí, penso que cando temos oportunidade de viaxar, se queres ver a identidade realmente dun pueblo, dunha zona e tal, o primeiro sitio que vas é os mercadillos e as calles, non? As calles onde hai ese mercado antigo, esas artesanías, ese mercado municipal onde sigue habendo todas esas cousas de antes, o mercadillo que se fai de temporada, que se fai en todos lados, non? Entonces aí é onde ves a xente da calle, non? Que pasa? Que é un pouco nostálgico porque vese sempre a mesma franja de edad, dai para arriba, sabes? Entonces aí é onde algo non está ben. Algo non está ben, non? Entonces si vamos cando tal, entonces é onde o que ti apuntas, non? O tema de que, claro, hai unhas generacións que lle costa ou que se foron acomodando tanto nas comodidades tan inmediatas que non saen a ensuciarse un pouco os pés, non? E aí é onde, bueno, para eso estamos nós, para intentar, bueno, pues levar estas cousas ou que falábamos antes de que é moi importante que os pequenos teñan esa visión ou teñan a oportunidade de poder visitarnos. Tanto un neno encantalle cando chega e colle un puñado de barro e posarí, disfruta como un loco e leva a súa peza e a leva feita. Eu acordo meus nenos meus cando iban a algún sitio de artesanía e viñan ca súa peciña feita co seu nome, bueno, aquilo teñeno ali como ouro en paño, non? E pasa o mesmo como cando veñen e van ali e miran un pescado e lle tocan os dentes e lle tocan tal, e así ou tal, pero sí e huele e tal. E habíamos feito unha campaña cando foi acompañada co Quero o teu mercado, era dos dibuxos dos nenos, os nenos viñan, era unha actividade que levaban as láminas para o colexio. Bueno, podo decir que aquilo era increíble a perspectiva que teñen os rapaces a veces do vendedor e do mercado, por cada un dibuxa o que tal. Bueno, pues había cousas que nós non caíamos e os nenos os representaban espectacularmente ben. De aí a importancia do que falamos de que as novas xeracións e estas novas xeracións estarán nos a man de que eles poidan seguir vindo ao mercado ou podendo seguir participando un pouco co do día a día, pero están na nosa man, non da man deles. E aí moi ben desde todos os ámbitos que todos peleemos para que isto non quede nun mero romanticismo, aquilo de que se foi perdendo, tá? A nosa man de traballalo, intentamos facelo o mellor posible, evidentemente. E despois o tema do de online, o que decías, nós tuvemos que poñer unha presencia online, ou consideramos que tiñamos que ter unha presencia online para poder estar tamén en todos lados, que poder chegar a todos os públicos e decirle, oye, mira, no mercado cando queres ves hasta aquí. Si vemos que, bueno, fixemos un traballo porque os fins de semana, por exemplo, que cando a xente xoven pode vir ao mercado, si ven ao mercado. Por a semana é complicado por o noso horario, pero o fin de semana os mercados hai un resurgir de xente nova. O sea, penso que as líneas onde vamos traballando todos vamos facendo, vaise notando. Falábamos antes de que Galicia é sinónimo de calidade, falábamos de que aquí se fan moitas cousas ben, tan ben como fora ou mellor en determinados eitos,
Pero isto tamén é importante que non lo creamos, como decía antes o conselleiro, pero para eso tamén temos que facelo visible, non temos que recoñecelo. Para eso están pois os premios do comercio galego e tamén os premios Artesanía de Galicia, non, que supoño que son moi importantes pois para contribuir a isto, non, a que nós non lo creamos e a que saibamos tamén que facemos moitas cousas ben, conselleiro. Sí, é un elemento máis de contacto co sector e de recoñecemento do sector. Mais sempre costa moito, pois, dixéramos, decidir eses premios, porque sempre hai proxectos moi bons. Eu diría, por exemplo, en artesanía, logo vamos a España, temos tamén premios de artesanía a nivel nacional. Abundando no que decíamos antes, nós, por suposto que non o temos que creer, sí que somos millores en moitas cousas que os demais, pero aquí a clave de todo tamén é percibir e entender que non estamos falando de algo que sexa só unha obra social, senón que estamos falando dunha parte moi importante do noso tecido empresarial. É dicir, se desaparecera, xeramos que o obxectivo é que non se produza esa situación, pero se desaparecera o comercio polo miúdo, se desapareceran as prazas de abastos ou se reducira moito o seu número, non só nas cidades, senón nas cabeceiras da comarca, teremos algo moi diferente ao que sempre vimos, e eu creo que é moi negativo, ou sería moi negativo, para a vida tanto das cidades como das vilas, como dos propios povos. Por lo tanto, a aposta ten que ser o seu reforzo, e eu o que si podo dicir, xa o dixen antes, pero traslado tamén, creo que o director xeral está facendo un traballo extraordinario, reforzouse moito a dirección, que agora, coa colaboración, por suposto, de todos eles, pero tamén da administración local, certo, é un elemento fundamental dentro da administración local ese apoio ao comercio, eu creo que vamos a dar a batalla, vamos a ser capaces de pegarlle un pulo importante. Non sei como ves, Isabel, ademais no caso da Artesanía de Galicia que ten uns premios. Fai falta algo de mentalización tamén. Sí, totalmente, temos que creérnolo, pero bueno, costanos o galego, costanos moitísimo. Pero sí que é certo porque nós, por exemplo, temos a experiencia do día a día e estamos en pleno casco histórico, nunha das ao lado da Praza de Abastos de Santiago, se vamos, unha zona onde chega todo turista que chega a Santiago e acaba na nosa tenda e alucina co produto que temos aquí. Recordanche todos os días o maravilloso que é, o maravilloso proxecto que faz, o maravilloso produto que tes, o bonita que é a tenda, pero aquí en Galicia o ben que se come, o ben que se vive, refuxándose de climáticas que non son tan favorables, veñen refluxarse aquí a Galicia, pero tanto cliente nacional como cliente europeo, como americano. Ao final en Santiago temos esa experiencia e sí que son eles o que nos lo recordan, porque parece que aquí nos costa e que aquí temos un problema e é que non sabemos vendernos. De feito, por exemplo, nos na tenda, cada vez que escoitas unha marca nova que entra e di que claro, como vou vender o meu produto, mi madriña, que vergüenza. E digo, entonces por que faz? O sea, é pudor, é vergonza, non sei poñer un precio, non quero poñer un precio, pareceme o precio que eu poño que é xusto para min polo meu traballo é vergonzoso. Despois, claro, eu traslado tamén eso a un cliente e di, o teu non é un traballo profesional, o teu é un hobby. Falamos a veces non falamos dentro do propio sector da creatividade, da artesanía. Fala de, que eu fixen manualidades toda a miña vida. Digo, deixa de utilizar as manualidades da tua vida, as manualidades fan aos nenos. Ti tes un traballo profesional, non me utilices a palabra manualidades, porque entón estás dicindo ao teu cliente, isto é unha manualidade, un hobby que eu teño, que a mí me gusta. No, isto é unha profesión que ti defendes por respeto aos teus antepasados, o tempo que invertiches en investigación, en crear o prototipo, en leválo a cabo, todo ese tempo de aprendizaxe e as túas horas. Entón, temos que entre todos creérnolo e consideralo profesións, non manualidades, non hobbies. Sí, o que falábamos agora, non? O romanticismo está moi ben, evidentemente as vilas e as cidades pois teñen que ter o seu comercio, pero isto é un negocio, claro. Aquí hai que gañar cartos e hai que facelo rendir. Escoito unha cousa, polo menos de onde son eu, os que tiñan cartos naquele momento eran os comerciantes, Quero dicir que, a ver, claro. Que ahora parece que é un delito ou que, vamos, casi te cae unha carga encima si abres un negocio. Non, vamos a ver, os comercios son para facer cartas, non? Claro. E aí comparto moito o que está dicindo, e hai unha necesidade que habería antes de empezar un proxecto, xa sea o que sea, xa sea no ámbito que sea, que evidentemente
desgraciadamente moitas veces é o problema de cando un autónomo se mete nunha aventura, xa sea nun mercado, xa sea nun tal, é a falta de preparación á hora de saber asesorar unha empresa. E cando decimos unha empresa non quere decir que sea unha multinacional, unha empresa de ti, como leva os números, como te valoras e cales son os números, vale, o que estábamos falando antes. Eu a veces digo aos compañeros, a ver, aquí non se trata de competir. Nós puxemos en mostra, incido na página web, non? Nós somos compañeros, cada un temos un precio. Ti miras dun compañero ou outro do mesmo produto, temos distinto precio, pero porque temos as nosas cousas, ou temos unha calidad, ou hai un algo por detrás que hai ese precio, vale? Entonces aí é onde volvemos ao de antes, o que ti decías antes, nos temos que entender que nós somos profesionales do noso. Nós non pagamos, o que non ten unha carreira porque non veu a estudiar, a carreira pagou cos seus cuartos, cas súas veces que tropezou, cas súas veces que tuvo que quitar os títulos a conta dos cartos. E aquí hai que botarlle valor e cartos para andar para diante. Eso non che aprende nadie máis que a vida. E antes pois tiñas a carreira que teñas ou que teñas, se non sabes valorarte, nadie te vai a valorar. Entonces volvemos ao de antes. Moitas veces o tema de non poñer un precio encima da mesa, non poñer un mostrador ou un espacio onde as cousas estén ben, onde ti teñas que aprender que ti estás perdendo un tempo, estás invertindo un tempo no teu negocio, co tal tes que cobralo. Ti se tes un escaparatismo, uns cuartos metidos, ese produto ten que valer o que ten que valer, porque de algún lado ten que salir eses cartos, e vai ser sempre sobre o produto. A túa preparación, as túas horas, as túas inversións, cando unha peza che sale mal, cando ti deshuesas e non aproveitas o que tens que aproveitar, todo iso sale do mesmo sitio, sale da venta ao público. Se a túa preparación, xa non será un centro ou que sea, pero no teu. Entonces, evidentemente, nós hai moito tempo que tamén fixemos, ou como ben, recoñecerlle a labor do que o fai ben e cal é a razón pola que esa persoa ten que ser premiada. Nós temos feito moitas veces os premios ao mellor praceiro, porque nos consideramos que unha persoa que ven sin unha preparación, pero ten un impulso de vestirse, de estar uniformado, de un mostrador, de invertir nunha nova máquina, eso ten que ser premiado. Non hai que castigar, pero sí hai que premiar o que o fai ben, porque evidentemente é unha forma de recoñecemento e de recoñecernos como país. Ao final de contas, de que as cousas están facendo ben. Como ben o vemos cando vamos fora. Digo que nos foi unha experiencia moi boa cando fomos a facer mercados nacionales, porque fomos e vimos o tanto que tiñamos por diante. Había xente que nin tiña nin federación, que non tiña nin revistas, e que non tiña moitas cousas, e nós aquí xa o tiñamos. Entonces decíamos, bueno, a ver, non nos estamos facendo tan mal, pero quedanos un traballo moi importante. Sobre todo, unha das cousas máis importantes considero que é dignificarnos, o sea, creer en nos mesmos, o que estábamos falando, non? Ti non tes un changüí, ti tes o teu negocio, a tua forma de vida, donde tal, bueno, pues entonces, oye, pues que menos que valorarte, non? Porque se non te valoras ti, o mercado non te vai a valorar, está clarísimo, non? Totalmente de acordo. Está claro, falamos moito dos profesionais do comercio, falamos tamén do papel da administración, pero hai que falar da outra pata, non? Que son os consumidores, e que tamén teñen que ter os seus dereitos blindados, non? Inda que aquí pois sempre se lle dá toda a calidade. Hai o Instituto Galego de Consumo e Competencia pois está a traballar e tamén está a actualizarse, non? Con medidas como, por exemplo, pois o novo sistema de queixa digital, conselleiros. Tamén é importante, non? Que o consumidor saiba onde ten que acudir, e desde logo tamén se está traballando a prol dos seus dereitos. Sí, decía Isabel antes, non? Consumidor temos que mimalo e cuidalo, porque xa temos unha dificultade no comercio polo medo, pois non podemos perder ese consumidor, hai que darlle unha boa atención. Decían antes pois a garantía Corte Inglés, que está ben traído, porque creo que todos coincidimos en que un referente desa perspectiva, non? En esa liña de traballar sempre para darlle un conxunto de ventaxas ao consumidor, ou quitarlle da cabeza pois o que vai ao comercio electrónico e que veña ao comercio polo medo, creo que pois utilizar tamén aí a digitalización, tamén o decía ela antes, non? Non temos que deixar de lado ferramentas que poden ser útiles. Eu creo que aí pois digitalizar todo o tema das reclamacións é unha vantaxe para o consumidor, e tamén, se me apuras, para o propio comercio, non? Porque é unha forma máis agradable, se queres, de relacionarse co cliente, non? Nestes poucas semanas que ten desde a súa implantación, está habendo moita
receptividade por parte do comercio polo miúdo de Galicia. Eu creo que é un síntoma máis do bo facer do noso comercio, non que o que quere é facilitarlle ao consumidor, pois non ten por que haber queixas, pero se hai algunha queixa que se faga do xeito tamén máis áxil e efectivo posible. Non? Creo que son medidas que entre todos colaboran para o obxectivo final que é que cando o consumidor vai ao comercio polo miúdo sala totalmente satisfeito desa experiencia de compra e que esa conxunto integral que é a experiencia de compra tamén pode, no seu caso, pois levar consigo a facilitación da reclamación se é que a ten que facer. Un produto excelente, Isabel, unha garantía, desde logo para o consumidor unha boa atención, hai que combinar todo, non? Para que o consumidor se sinta o máis a gusto posible. Totalmente, estamos nun mundo onde o consumidor está moi ben informado e onde ten moitas opcións de mercado. Entón a diferencia vai estar na experiencia que teña. E a experiencia ten que ser impecable, positivísima, que falábamos antes, a experiencia, non compramos produtos, compramos experiencias. Eu repito moitas veces a frase así a compañeros e digo, non vendades tristeza, porque non se pode vender tristeza. Se alguén chega aquí e lle contas as súas penas, veño a comprar tristeza. Eu, por exemplo, se teño 3 panaderías, que todos temos ao noso alcance en 0,3 panaderías xuntas, a donde vou comprar o pan? Pois a Antonia, que me recibe cunha sonrisa, que me di hola, que tal, que esa persoa, cando vou tomar un café, que quero? Quero o café o mesmo en toda a cafetera, podo tomalo hasta na miña casa. Pero que busco eu nese momento? Busco esa sonrisa, busco esa mirada, esa alegría. Busco sair da miña casa para recibir algo positivo. Si saio da miña casa, de tomar o café na miña casa, que estou con toda a paz, vou a un sitio que me sirven un café triste, digo, non me compensa. Entón, todos temos opcións, todos temos ofertas, todos estamos informados, estamos nunha sociedade que está moi formada, tes que facer un trato e unha experiencia impecable, dar unha garantía. Eu recordo, cando empezamos a emprender, recordo que, bueno, o primeiro que tiñas que facer, estudiar o teu competidor, as grandes, os pequenos, e recordo facer unha compra en Amazon para ver cal era a experiencia de compra en Amazon online. Abrín a caixa de Amazon, que era o primeiro que tiña? A folla de devolución. Digo, ole, a folla de devolución antes de ver o meu produto. Isto é unha demostración de que non vai haber devolución. Digo, ole, que marcaje de creerte que non vas a devolver o teu produto. E me pareceu impecable poñer todas as ferramentas, poñer as reclamacións á vista. Non é síntoma non se pode ter medo, non é síntoma de que che vayan a caer máis reclamacións. De feito, levamos na tenda co carteliño de reclamacións de xa e non houve unha reclamación. Non porque o poñas aí diante vai haber unha reclamación. Todo o contrario, das confianza. Dislle ao cliente, estamos tan seguros de que vamos a facer tan ben que non hai problema de poñercho isto aquí. Entón, tes que acompañalo, tes que facer a mellor experiencia, e tes que ter todas as ferramentas de garantía para o cliente, porque estamos informadísimos. Sí, sen dúbida, esa é unha das grandes claves para o éxito do comercio local. Bótasenos o tempo en riba, se vos parece xa o deixamos aquí, xa lle dimos un bo repaso á situación do comercio, o presente e o futuro, sobre todo que ten por diante. Así están as cousas. Moitas gracias aos tres. Isabel, conselleiro Javier, un saúdo.